Bueno, pois o San Xoán no Ceilán, este ano coincideu o propio día de San Xoán, e bueno, como todos os anos, pois é unha festa, un encontro así entre socios para, digamos, dar o pistoletazo de saída dunha maneira máis ou menos oficial dos eventos do verán e un pouco da temporada de verán nos terrenos da nosa área recreativa. Este ano pois houve unha afluencia bastante importante de xente, en torno aos 200 socios, e bueno, pois ali pois disfrutaron dun día fantástico, dunhas sardiñas que, bueno, saíron un pouco caras porque cadrou o propio día de San Juan e xa sabemos como vai. E bueno, ben, en liñas xerais, ben, a xente marchou contenta. Para apuntarse ábrese o plazo pois a principios de mes de xuño e basicamente o de apuntarse xa non é como, o sea, é basicamente para ter unha previsión máis ou menos aproximada da xente que hai para despois encargar as sardiñas e bueno, pois que haxa suficientes para todos, non? Simplemente unha cuestión previsoria, despois na lista definitiva de xente pode haber máis ou incluso pode haber menos, pero menos non suele haber. She could hear the cars roll by at old 441, like waves crashing on the beach. And for one desperate moment there, he crept back in her memory. God, it's so painful, something that is so close, is still so far away. O liceo o que aporta son sardiñas e carbón. Bueno, neste caso houve unha combinación de sardiñas e xurelos por cuestións económicas, pero o liceo aporta o peixe e o carbón, nada máis. Despois cada un pois xa leva as súas cousas a maiores, empanadas, viño, churrasco, etcétera, etcétera. E ganas de pasalo ben.